vou ler un poema, en realidade un anaco, un fragmento dun poema que chamou Morte de Alexandre Bóveda, é un dos primeiros epicedios sobre a morte de Alexandre Bóveda, poesía antifranquista, poesía escrita con pseudónimo e que se publicou no Cancioneiro da Loita Galega, que foi unha iniciativa do Partido Galeguista que se publicou xa en México. Morte fría, morte moura, trunfo da negrura mesta, fea morte irmá do crime, traidora en tranas de fera, teu cortexo de borreiros trouxonos a noite preta. Por que murchache la flor da esperanza da nosa terra? Borreiros, por que fixestes crudel seitura de estrelas? Por que amaste la luz que alumeaba as conciencias? Oh, fillos da escuridade, por que deixastes tolleita das liberdades a nada varil, pizosa, promesa para a Galiza irredenta, dun ledo por vir de gloria? Por que de novo acinguistes da escravitú coa cadeia? Morte fera, morte moura, trunfo da negrura mesta, teu cortexo de borreiros trouxonos a noite preta.